os animais e as formas de alimentarse. Ola, nenos e nenas. Hoxe imos aprender sobre como se alimentan os animais. Algúns animais son herbívoros, o que significa que comen plantas. As vacas comen erva. Os coellos comen follas. E os corzos comen froitos. Outros animais son carnívoros, o que significa que comen carne. Os leóns cazan cebras. Os lobos comen carne. E as águias incluso cazan peixes. Hai animais que son omnívoros, o que significa que comen tanto plantas como carne. Os osos comen peixes e bagas. Os porcos comen erva e insectos. E os corvos comen froitos e carne. Como vedes, hai diferentes maneiras de alimentarse. Que outros animais coñecedes de cada un destes grupos?